Os veciños do Concello de Trabada dispoñen desde hoxe dun novo servizo que lles vai axudar a mellorar o seu día a día. Este vehículo, financiado con fondos da Deputación, ocuparase a partir de agora de achegar os veciños de máis de 65 anos a facer todas aquelas xestións que necesiten e así poder continuar vivindo no rural en igualdade de oportunidades. Apostamos tamén polo rural para que a xente que viva no rural pues, teña as mesmas condicións que a que viva pues, no medio urbano e aí, en eso estamos a traballar man con man, post, tanto a Diputación como o Concello de Trabada e o resto dos Concellos. O servizo fará diferentes rutas polas oito parroquias do Concello e trasladará aos veciños a cumprir cos seus compromisos. Cada veciño pois, terá a posibilidade de facer ata dous viaxes a capitalidade do, do municipio pois, para acudir ás citas médicas, para acudir ao banco, á farmacia, a diferentes eh, trámites administrativos. O servizo adaptarase tamén ás necesidades daqueles que padezan enfermidades crónicas e precisen dun maior seguimento médico. O 50% é máis, máis 50% sobre do 80% anos, 75, 80 anos. Entón, para isto é o mellor que nos podido pasar. Facíanos moita falta. Na parroquia de Vilapena, máis da metade dos seus 58 veciños supera os 65 anos. Home, é, os que non temos coche, a nosotros non o temos, porque vamos vellos, a non temos coche. Aquí hai moitos sin coche, moitos vellos, sí. O vehículo dispón de nove prazas e está adaptado para discapacitados ou persoas con algún problema de movilidade.